Un total de 90 establecementos, incluindo tamén a comercios ou negocios que non forman parte da patronal local, participan este ano na campaña comercial de Nadal de Ribeira. A iniciativa comercial presentada esta mañá na propia sede da Asociación de Empresarios prolongarase ata o vindeiro 6 de xaneiro. En total repartiránse 4.500 euros en premios, co sorteo de distintos vales de compra, entre eles o máis importante, un de 500 euros. Tamén queremos decir que, como seguimos co compromiso que habíamos asumido co Concello desde que se saleu o plan de Reactiva Ribeira, que íbamos a intentar introducir tamén aos que non son socios, a partir de agora tamén xa damos a conocer que poderán participar na campaña calquer sector que sea de comercio, de hostelería e restauración, calquer comercio de Ribeira, que as mesmas condicións das que van a levar a cabo os asociados, salvo que os que non sean socios non poderán beneficiarse do consumo dos premios. Outra das novidades este ano é que os premios entregaránse en tarxetas de crédito que os gañadores poderán ir gastando naqueles comercios que desexen. Iso sí, deberán estar adheridos a esta campaña. Este ano introducimos un cambio porque quixemos abarcar tanto comercio como restauración e como hostelería. Os premios irán recargados en tarjetas bancarias. Estas tarjetas poderán ser xa consumidas íntegramente, parcialmente, en calquer establecimiento que haya participado na campaña e sea socio da asociación. Dende o Concello incidiron na importancia deste tipo de iniciativas que buscan fomentar o consumo local. Evidentemente, desde o Concello de Ribeira colaboramos todos os anos con esta axuda e non podía ser de outra maneira, non? Entendemos que a situación do comercio é a que e todo o que fagamos por apoiar pois non é moito, así que desde o Concello sempre estaremos dispostos a botar unha man. Tamén quería comentar que no último pleno, atendendo ás medidas do COVID, acordamos a poñer a disposición dos veciños de Ribeira 100.000 euros en axudas directas, non? Axudas que producirán uns 400.000 euros para o consumo no comercio de Ribeira. O sea que por cada 100 euros que consumen os veciños, 25 os subvencionará o Concello de Ribeira. Todos os gañadores tamén recibirán unha sesión de spa para 2 persoas, grazas ao acordo adquirido pola patronal ribeirense coa cadea hoteleira Norat.